pasou en Arante? Pues la batalla estuvo bastante reñida. Ganamos a batalla. Presentación da batalla, cagarnos os franceses. Hoxe, aquí Diario está na Festa das Cruces da Ponte de Arante, en Ribadeo, declarada Festa de Interés Turístico de Galicia. Acompáñanos a descubrir por que é tan especial. Que pasou en Arante para que haxa esta festa, a batalla? Bueno, a batalla esa que despois hai unha reproducción aí. Exacto. E entonces que viñeron os franceses aí e saliron a xente do pueblo a defender. Vamos a ver, estaban invadindo Ribadeo os franceses. Xa o Marqués de Sargadelo xa o arrastraran polas calles de Ribadeo. Que pasou? Que estaban luchando 5 parroquias e non daban feito. Entón foron chamar outras dúas e aquí do lado, entón tampouco podían, non? Entón foron chamar a última, que era onde son eu, que son Dove, e a consecuencia de virem os Dove, pois ganamos a batalla. La batalla estuvo bastante reñida. Al principio empezamos haciendo descargas de fusilería también y de artillería mayor, de cañón. Pasa que luego ellos también empezaron a rechazarnos, tuvimos que retirarnos. Luego entró la caballería a tomar parte. Hubo varios avances de caballería, también hubo cargas a bayoneta. Bueno, al final nada, hemos muerto gran mayoría de nosotros. Sí, ¿no? Mereció la pena, estuvo muy reñido. Sí, ¿no? ¿Qué tal la experiencia? La experiencia es buenísima, es un sitio, un pueblo muy majo, un ambiente muy bueno y se ve que pone mucho amor y cariño en celebrar esto. Contanos un pouco, como é organizar un evento tan especial como este? Bueno, para mí non é novedade porque levo 30 algo de anos, pero bueno, é un evento que, bueno, que estás orgulloso de facelo porque o día de hoxe se axuda o tempo, pois vai moita xente, vai contenta. Estamos en familia, en amigos, ves moita xente que igual en todo ano non ves. Da programación tan extensa que tedes este ano, que é o que máis destacarías? Todo. Este ano temos un cartelazo, a verdad, ainda falta moito por ver, pero, bueno, Lucía Pérez están chamando xente de que, bueno, que casi non o creía, se era Lucía Pérez a que tal, e sí, é Lucía Pérez Bencio e tal. E, bueno, ano tras ano, que é o que máis agardades? De decir, tárdame xa a Festa das Cruces. Bueno, porque é a tradición, sempre vimos a comer, que nos invitan aquí nesta casa maravillosa, invitarnos Nuria, e vemos todos os anos comer, entonces, bueno, é como un coso que temos cos amigos, aí super chulo. O andeo mola moito porque ven toda a xente, arropas aí toda a xente detrás da capilla, e ven toda a xente de fora. Bueno, é unha celebración que é unha reivindicación tamén histórica. Queremos recordar a historia, esa batalla contra os franceses que o pobo de Arante ganou, e despois tamén ten esa línea que é tamén a devoción, a Virxen das Virtudes, por lo tanto, mezclase cultura, devoción, fe, e eu creo que, bueno, pues hai que ver que moitos romeiros viñeron a esta celebración das virtudes, recordar esa historia e tamén a tradición. Bueno, cal é a túa perspectiva na Festa das Cruces este ano? Bueno, pois encantada de que me convidasen a estar aquí. É unha festa diferente, unha procesión diferente ás habituais, pero que conserva esa parte da nosa tradición que está tan arraigada no noso rural, e por outra parte, pois, os amigos, veciños, familia, pois xuntanse aquí pois para celebrar. Bueno, un pouco a nivel xa da festa, que é o que máis chama a atención de todo o que hai? Todo o que é a honra á Virxe das Virtudes, porque, bueno, a historia ou a lenda di que se encomendaron á Virxe das Virtudes para que lles axudara a gañar. Entón, pois, veñen os pendóns máis as cruces das 7 parroquias, xuntanse aquí e fan como é unha ofrenda á Virxe, cas cruces co pendón e despois bandean o pendón dunha das parroquias.